Que tal está? Mal, como sempre. Para non variar. Home, que se me poño ben jodos o choio. Sí, porque si se pon ben, pa que vai vir o doutor aquí? Espera, que non lle Déixame quixache mirar, facer o déixame seu mirar comentario aquí. de hoxe. A ver. Mi madriña querida. Ves, a ti xa non che valía a miña jorra. No, que nada has apoyado aí. Volá. Vai a que che curen a calciña, anda. Moi buenas, Hombre, veña. Lizardo, ¿qué tal, hombre? ¿Cómo andamos? Coño, Que? o peluquero quentouse. Bueno, a vida. Usted que tenga envidia. Bueno. Sentes antes, sentes aí. Ey. ¿Cómo andamos? Mal. Mal, xa, como siempre. Vou andar mal. Bueno, pues nada, a ver, dígame entonces, ¿qué lle preocupa? A ver. Que me preocupa? Sí. Preocúpame chegar a fin de mes. Oh, xa, Entende? claro. Os jubilados levamos os paus todos, entende? Sí. O gasoi, a luz, Sí. o viño, Sí. a carne, o pescado, sobe todo, entende? Xa, E a xa. pajiña non chegou día 15, é verdade ou non? Día 15 ya non hai peso. Ya. Pero ¿sabe qué pasa? Que ¿Qué? eso es inflación. Inflación. Inflación, claro, o sea, inflación. ¡Ay, che! Inflar inflansame a min o que non lle vou decir agora porque se lle digo botar nos ordos do lugar. Agora a inflación, entende? Inflación. Dios. Está a cousa moi mal, eh? Está mal, está Mires, mal, está está mal, mal, está. que estou cavilando que me vou meter a traficar co aceite. Sí. Cambio 1 litro de aceite de girasol por un de gasolina super de 98. ¿Qué le parece? A mí non é bo negocio. Pero será exagerado, pero non será para tanto, tampouco non habrá que chegar a esos extremos, ou? Non será para tanto. Digo eu. Mire, o outro día díxome generosa Sí. que quería que a levara a un sitio caro. Anda, que ben, que... Sabe onde a levei? Que vei na gasolinera de paso que fundo cara soy o chimpín. Quería ir a un sitio caro? A gasolinera. Levou na gasolinera. Hombre, Xa. Gustou yo a gasolinera, non? se lle gustou? Sí. Encantou. Sí, anda, pues mira que ben, Puxo xa a perrear, A perrear? Coa gasolina. Coa gasolina. Ala, va. Que mira, bueno. Voy a pegar o baile. Ai, Dios mío. Como perreo, Non sei se está peor generosa ou usted. Bueno. Por aí andan os dous. Bueno. Pero mira unha cousa, vamos a ver. Mire, isto é unha consulta médica, entende? Xa. Claro. Eu non teño culpa de que subir o gasoil. Tamén era o que feía falta. Claro. Entonces non sei que ven. A ver, que quere que faga eu? Que quere de min? Que quero que faga. É que, mira, estamos nun punto tan crítico, que tomei a decisión definitiva. Ah, bueno, é que, cale. Quero morrer. Dios mío, Lizardo, Dios. Non me diga esas cousas, por favor. Quero morrer. Non sabía que estaba usted tan desesperado. Ahora mismo lle vou falar xa un volante urgente, vai se mir usted a psiquiatría mire, Ostras, que a ver, vigo contento, non? Estaba un home contento, que será do viño, que sí, o viño axuda. Pero claro, a ver, a salud mental será complicada, porque, meteste aí nun bucle, que non dar salido, ter medo a pedir axuda, claro. A ver, pero usted tranquilo, Usted tranquilo que imos salir do pozo, e vou nos sacar eu do pozo este. Dé mamá aquí, amigo. Imos salir máis fuertes do pozo. Adiante! Xa para rachar, pero que pozo nin que carallo. Vamos a ver. Depresión, non? Vamos a ver. Eu non quero morrer de verdade. Para. O que quero é que me faga un certificado de función para que Generosa poida cobrar o seguro, entende? Ai, la... Home. La madre que lo... Pero como me di a mí esas cosas? Pero usted quen pensa que son eu? Home, pero usted é un delincuente, un estafador, hombre, pero... Bueno, se poña así que isto non inventei eu, No, obviamente... Isto xa fai moitos anos que o inventou Peré. Pero que Peré, home, que Peré Peré? é o cantante. Que Peré? A bicho, metelle aí a de Peré. No estaba muerto, no. Y no estaba muerto, no. Y no estaba muerto, no. Estaba tomando caña y no estaba muerto. No estaba muerto. Estaba tomando caña, burrillo. Caña. Vou non matar eu, home, Pero non se fa... Poñes unha cola. De violencia animal. Vai, Sabes, en vez de poñerlle Será estafadora, tirillas, en vez de poñerlle será tirillas, mangante.